O Pazo dos Deportes acollerá tras 12 anos este domingo o partido do Breogán ante o Real Madrid coa endometriose como protagonista. A Deputación e Club Celeste xunto a Asociación Querendo anunciaron esta nova campaña de concienciación social coa que se busca que esta enfermidade que afecta o 10% das mulleres deixe de ser a gran desconhecida e se mellore a falta de diagnose. Os deputados de Deportes e Benestar Social destacaron que este encontro que seguirán miles de persoas en toda España servirá de alto falante para concienciar sobre esta doenza e impulsar a súa investigación. No encontro despregarase un tifo nas gradas, haberá puntos de información nos accesos ao recinto e difundirase mensaxes nas canles dos celestes. Un novo compromiso entre a Deputación e Breogán para a promoción da provincia e o impulso da integración social, igualdade, solidaridade, compañerismo ou superación a través do baloncesto.